Moi boa tarde. Encontrámonos hoxe no Centro de Formación e Recursos de Vigo. Estamos encantadas de participar nestas xornadas e estamos as tres compañeiras que formamos o equipo de internacionalización do CFR, que somos Cristina Puga, Isabel Novo e máis eu, Conchi Pazos. Queremos vos mostrar bueno, un pouco neste índice os puntos que imos tocar, pero bueno, polo miúdo, vamos agora. O noso proxecto. O noso proxecto é un proxecto K204. Un K204 é un proxecto bueno, dunha asociación estratégica para a educación de adultos. Pode traballarse en dous ámbitos, en dúas liñas diferenciadas. Este tipo de proxectos poden ser teñen validez para compartir boas prácticas e, ao mesmo tempo, tamén podese traballar para crear nun produto innovador. No noso caso, o que fixemos é traballar na metodoloxía de storytelling digital, porque pensamos que é transferible a diferentes ámbitos na educación. Como podedes ver aí, bueno, é un pouco curioso, ¿no? ese pequeno mapa de metro. Realmente ese é un dos produtos que fixemos, o sea que estamos empezando casi polo final, pero para que vexades, dentro dos produtos innovadores que temos traballado, comezamos por, bueno, contarvos que foi a creación dun currículo de storytelling digital, que podese utilizar, é ambivalente, podese utilizar tanto para educación formal como non formal. Ademais, fixemos a guía para a integración do storytelling no currículo das materias de educación formal, así como podenos servir este como modelo de experiencia de ensino mixto na creación de storytelling digital. Finalmente, tamén elaboramos unha lista de recomendacións, ou como diríamos en terminoloxía Erasmus, policy recommendations, que son as que definen un pouco os roles do alumnado e profesorado nesta metodoloxía. Os socios do proxecto fomos, en primeiro lugar, están os realmente os coordinadores, que son unha ONG de Dinamarca, Crossing Borders, Site en Copenhague. Logo podedes ver o resto dos socios, pero bueno, non vou determinar todos eles, nem nomear todos eles, simplemente que os cinco primeiros, incluída o coordinador, son as cinco ONGs que traballan. E logo está Elino Germaniki Agogi, que é un, bueno, un centro educativo de Atenas, e nós mesmos. Este proxecto tivo, está a rematar, está a piques de rematar, comenzamos o 1 de setembro de 2018. Estamos xa, bueno, coa diseminación final. En este momento quedanos uns días para rematar. Polo tanto, os produtos finais están xa empaquetados. O proceso e os pasos que tivemos que recorrer nesta longa viaxe teña moito que ver con moitos outros proxectos europeos. Tivemos as reunións. Estas reunións foron en algún caso de investigación, sempre en temas de investigación e profundización nos conceptos clave do storytelling digital. Logo tamén tivemos postas en común para unificar, para presentar as nosas propostas. Seguidamente, houve que tomar decisións. Ás veces costou un poquinho, porque, bueno, xa veredes logo noutro momento como se comentarán as nosas debilidades, que ás veces non son tan debilidades. Pero, bueno, na toma de decisións tivemos que unificar todas as propostas do currículo nun mapa de metro común. Tamén realizamos unha parte moi práctica, que foron os labs. Tivemos tres labs. Estes labs, cada un deles durou 5 días. Entón, o primeiro lab foi o lab de xullo 2020, de educación formal. Aí, nós, no CFR de Vigo, testamos o currículo de educación formal. Ao mesmo tempo, a educación non formal foi testada noutro lab, tamén de 5 días, que o fixeron dende Berlín.
Estamos a falar xa nun momento no que o COVID estaba xa condicionando, pois eso, que tivemos que facer todo de xeito online. E finalmente, hai moi, moi pouco, unificamos e testamos nun lab ahora no mes de febreiro, unificamos todo e testamos a transferibilidade entre os sectores, formal e informal. Outros pasos casi finais, neste momento estamos, bueno, rematando toda a elaboración de produtos e de documentos finais. E tamén, bueno, moitas partes do proceso, non ao final, sino dende o minuto un, tivemos que facer sempre difusión. E ben, como vos decía a miña compañeira Conchi, partimos de contextos moi diferentes. Entón, un obstáculo grande para nós ao inicio foi chegar a acordos comuns e unificar tanto a terminoloxía como a metodoloxía que íbamos a utilizar. Por outra banda, toda a planificación, xestión e execución do proxecto tivo que facerse a distancia por tema mor do COVID, como ben sabedes. E por último, este lab, esta posta en práctica sobre o storytelling digital que tiñamos planificada en Vigo para o mes de xullo de 2020, de forma presencial, tivemos que cambiala completamente a un formato virtual e adaptala. Pero estes obstáculos xeraron novas oportunidades para nós, non? Que vedes aí na diapositiva, como en relación coa cohesión grupal e a terminoloxía. A oportunidade foi unir o contexto de educación formal e informal nun fío común que foi o storytelling, do que surxiron importantes sinerxias. Logo, o feito de ter que realizar a xestión e a planificación a distancia de todo o proxecto entre todos os socios ofreceunos varias oportunidades. Unha delas, mellorar as destrezas digitais de todos nós, o feito de atopar ferramentas comuns que nos permitiron desenvolver perfectamente o proxecto a distancia, como foron pois, o Drive, a ferramenta que nos descubrimos que Miro, moi boa para traballo colaborativo, Geniali e distintas ferramentas de videoconferencia que empregamos. E, sobre todo, unha oportunidade foi mellorar a comunicación entre nós utilizando diferentes técnicas de cohesión de grupo e mellora da empatía, que para nós desde o CFR foron moi enriquecedoras. Por último, pensamos que foi unha gran oportunidade o ter que cambiar este lab de forma presencial a virtual, pois porque inicialmente partíamos dun lab onde iban a participar 10 persoas soamente, e finalmente o feito de poderlo facer online a distancia fixemos de forma mixta, onde hubo 70 participantes a distancia de todo o mundo e ademais 11 presenciais, e os resultados foron moi satisfactorios, que logo a miña compañeira Isabel vos comentará. Están depositados todos nun blog común. Vale. Outra oportunidade de facer este lab de forma virtual foi que podemos atender aos distintos estilos de aprendizaxe empregando tanto diferentes metodoloxías como ferramentas. Para leválo a cabo, utilizamos tanto Drive como grupos de Telegram, Blogue, o Webex, Padlet, o chat do Webex. Isto permitiu-nos desenvolver dinámicas de traballo en equipo a distancia cos diferentes participantes. Quere decir que cada participante estaba pois, na súa casa ou no seu lugar de traballo, digamos que aislado, pero logramos que, a pesar de que non se coñecían, puderon facer traballo en equipo, co cual foi pois, un resultado moi satisfactorio. Entre o impacto e beneficios deste proxecto, bueno, os máis xerais son a visibilidade e difusión que acadou o CFR de Vigo en Europa entre as organizacións que participaron nun proxecto de innovación. Nos, sobre todo, o que conseguimos é que tamén o ensino formal entrara na súa forma de organizar o ensino non formal. E, por outro lado, o interconectar co Centro de Formación de Profesorado con organizacións que traballan na educación non formal, a nós nos supuso un enriquecemento a hora de incluir aspectos de cidadanía activa,
de activismo social e incluir eso nos productos formais do storytelling. Outro dos beneficios e impacto que podemos avaliar no noso proxecto foi empregar a metodoloxía de aprender facendo no ensino mixto. A situación derivada da COVID tamén incentivou este ensino mixto e incorporar esta metodoloxía activa no noso proxecto e no proxecto das demais organizacións que participaron. E tamén a integración de contextos e metodoloxías empregadas na educación non formal proveitosos para a educación formal. Tales como dixen anteriormente, ter presente sempre esa finalidade social de activismo, de cidadanía activa e de valores europeos que permearon en todos os proxectos. Como podedes ver, se queredes quedará o enlace ou a ligazón no final da presentación, no blog que fixemos temos un modelo de referencia para levar o storytelling digital directamente ás aulas. Aí tedes unha proposta xa para levar directamente ás aulas para que o profesorado poña en práctica co alumnado. Están todos os pasos, todos os recursos, todas as actividades, todos os recursos que van favorecer xa a implementación na aula. Partimos do máis xeral o máis concreto. E aí no blog podedes comprobar e podedelo utilizar nas vosas prácticas, porque está diseñado para poder xa levar a práctica co alumnado, e ademais o alumnado podería facer de xeito autónomo porque están todos os recursos dixitais tamén explicados. Isto proporcionaralle ao profesorado, ao noso profesorado, un modelo de formación en liña coas competencias europeas, porque busca eso, a maior autonomía do alumnado e esa finalidade sempre social e cívica dos valores europeos. Valor engadido. Nos demoslle moito valor ao fomento da empatía, dada a situación tamén que nos tocou vivir neste ano pasado. Nos tiñamos a esa necesidade de promover o fomento da empatía, de poñernos no lugar dos outros e de que o noso alumnado se poña no lugar dos outros, tanto sea situacións cercanas como máis alonxadas de ámbito europeo, e así outra vez repercutir nos valores sociais e cívicos europeos. Por último, aquí tedes acceso ás ligazóns do proxecto, a páxina do proxecto, o blog do que antes vos falábamos, donde está todo o proxecto, os pasos recollidos, o vídeo que fixemos promocional do proxecto, un documento que para nós foi innovador e moi enriquecedor, que foi compartir todas as organizacións participantes no Miro, todas as achegas de cada organización, que isto supón de avance na comunicación e en compartir. Por último, tedes no, na conta de Twitter de hashtag Formación CFR de Vigo Aerospectis 20 todas as novas referentes ao proxecto, e tamén no Facebook tamén hai unha conta dedicada a este proxecto. Gracias por compartir con nos esta viaxe, e agora animadevos vos a facer storytelling na aula tamén. Sí, encantados de estar con vos. Unha aperta. Apertas.